Levo toda a vida nesta cidade. E agora o meu caseiro bótame porque quere facer pisos turísticos. Traballo como unha besta e non teño onde vivir. Ás veces entrame unha mala hostia. O que temía. Un claro caso de turismofobia. Ya empiezan a aparecer, y a mí me preocupa muchísimo, esas reacciones de turismofobia. A turismofobia é un trastorno psicolóxico moi grave que se está a estender polo país, sen que se coñezan as causas. É un auténtico misterio. Tiven que pechar o meu negocio porque me subiron o alugueiro un 300%. Agora é unha lavandería desas para turistas. Sentou-me un pouco mal. Mais turismofobia. Cuidado con eso. Cuidado con eso, que hay también mucha ideología nacionalista. Non quedan casas, nin comercio local, nin veciñanza... Mira, eu non estou en contra de que veña xente, mas tamén podían pensar un pouco nos que vivimos aquí, non si? Turismofobia é nacionalismo. Turismofobia. Turismofobia! Esta é unha mensaxe da Xunta de Galicia. Este verán, cuidado con la turismofobia. Cuidado con la turismofobia. Cuidado con la turismofobia. Cuidado con la turismofobia. Cuidado con eso. Cuidado con eso. Cuidado con eso. Cuidado con